Volve o Stock Pontevedra, unha feira onde os comerciantes da cidade exporán a súa oferta de oportunidades. A organización agarda que o recinto feiral se ateigue de xente como a todos os anos. Nesta 16ª edición, o recinto feiral contará con total ocupación gracias a 70 empresas que expoñen dende hoxe ata o domingo as súas ofertas. Sábado e domingo bueno, non sei este ano o tempo que nos vai a fastidiar un pouco, pero se non, ben, eu penso que vai ser buena. Hai que ser positivo. Pois canto máis mellor, desde logo. Pero bueno, é importante sacar mercancía para fora a bo precio, polo menos o 50%, que é casi todo o que temos. E nada, boas ventas, sobre todo. Aquí solemos encontrar o que ás veces durante o ano pois, os comercios non atopas, pero bueno, a ver, esperemos que atopemos algo. É unha feira que abarca moito, como é moi céntrica, pois abarca moita xente, sempre ten moi boa publicidade, queremos probar a ver que tal este ano. Pues nada, esperamos como siempre, que siempre resulta, la verdad es que esta feria es de las pocas ferias de oportunidades que resultan bien y tenemos tienda en Piedras Blancas y sin embargo venimos siempre a la feria. Os comerciantes da cidade acoden á feira co obxectivo de liquidar os seus produtos ao mellor prezo, e moitos repiten. Pois quitar esto das tiendas. Entonces, oye, este é un escape que nos ven ben para quitar mercancía. Menos a primeira edición levamos vindo todos os anos. Debe ser a 16ª edición, 15 anos que levamos vindo aquí xa. Bueno, pois que veña moita xente a conocer o noso produto, que nos deixe enseñarlo na súa casa, que é onde se ve mellor, bueno, pois encantadas de estar aquí. Bueno, esta feira, nós temos vido aquí desde que se fundou a feira e, a ver, ten sido unha boa feira. Vendemos moito, bueno, nós aquí somos moi conocidos, entonces vendemos moito. Traballamos ben, o sea que quedamos contentos cada vez que vimos. A feira, impulsada polo Centro Comercial Urbano Zona Monumental, recolle variedade de produtos de diferentes sectores, dende textil, peletería e calzado ata decoración e antigüidades. Pois nada, vendemos roupa, calzado, tanto de rapaz como adulto. Nada, estamos aquí a ver que tal se dá a feria. Sí, de momento, bueno, estamos buscando, pero bueno, hai varias cousas que gustan, estamos vendo. Despois igual levamos. De momento está nos gustando bastante. Os anos anteriores tamén había moita demanda e este ano está moi ben. Pois por ahora levo un vestido, pendientes, medias, unha camiseta, un pouquiño de todo. Para colaborar cos custes do evento, a entrada ten un prezo de 1,50 €. O horario de apertura da feira é de 11 da mañá ás 9 da noite.